Tras 12 anos sobre o gan xogará este domingo de novo na ACB e faino amosando a súa cara máis solidaria. Os celestes dedicarán este primeiro encontro a visibilizar o labor de AFALU, a Asociación Lucense de Familiares de Enfermos de Alzheimer. É un placer e orgullo por parte do club iniciar a andadura en ACB con un primer partido dedicado a la institución social AFALU, por lo que entre todos promovemos una vez más la solidaridad entre nosotros. Moitas veces non damos chegado, a ver si entre todos, entre o deporte e a sociedade lucense, podemos chegar a toda a xente que nos necesita. Acción social enmárcase dentro do contrato de patrocinio que o Club Celeste mantén coa Deputación. Que é unha aposta máis para poñer encima da mesa de todos os lucenses de toda a sociedade, pois frentes, como nesta ocasión o Alzheimer, e como en posteriores ocasións teremos oportunidade de ver con outras entidades sociais. AFALU é a primeira en meter canastra, pero durante toda a tempada serán moitas as asociacións lucenses que se darán a coñecer a través desta campaña de concienciación que impulsa a área de deportes provincial. Creo que o Breogán é un gran embaixador desta provincia, creo que é un bon instrumento para que determinadas mensaxes sociais e de integración cheguen a moitísimo público obxectivo, que coñezan a realidade dos problemas que están afectando esta provincia. Durante o encontro, membros do colectivo repartirán información entre os asistentes sobre o traballo que realizan na mellora da calidade de vida destes enfermos. Ademais, o organismo provincial cederalles entradas para que usuarios e traballadores da asociación poidan asistir ao Pazo e ver este primeiro partido na elite do básquet.